Tarde se fixo. Tu non sabes as ganas que teño de irme para casa. Pois aínda nos queda este para rematar a faena. Pois empecemos canto antes. Isto é o peor do noso traballo, cando veñen tan novos. Fíxate ben. É igual que unha flor a que lle arrincaron todos os pétalos. É de curta estatura, seguro que acabamos logo. Mira, sabes unha cousa? Sí. Vai para casa. Sí. Sí. Estás seguro? Déxame isto a mí. Mira que se tomo palabra. Vai, que... Pechas logo tú? Pecho eu. Bueno, pois todos vemos mañá, vale? Ata mañá. Veña, hasta logo.
Esperta, Anxo, que pasou? As miñas chaves. Pero que chaves, de que me estás falando, Anxo? Onde están as miñas Pero chaves? ainda tes isto así, vai vir a familia ainda está sin arranxar. Dixeches non te que me pude ir para casa tranquilo, a descansar. E non se pode fiar de ti, Anxo, non eres un home de fiar. A verdade é que non sei como podes ser tan incompetente. Eu non sei o que entendes tú por celo profesional. Mira, fai o favor, colle esa merda de bolsa que tes e vaite para casa, anda, que se acabarei eu. A verdade é que é increíble, coño.